O segundo conto do Campesino Dormente foi o primeiro en dar al alma. Unha das súas batidas chegara aos límites do bosque. O animal afirmaba que iso correra por primeira vez na súa vida e que ese insólito feito era sinal inequívoco de que a masa forestal que había estaba sendo reducida. Por suposto, ninguén deu crédito a un médico compulsivo con estas convencias do vestir. Cando se fixo evidente que a zona forestal, en tempos inmensos, estaba sendo reducida con gran rapidez e quixeron reaccionar, será demasiado tarde. Desapareceu o bosque e matou o conto. De feito, a pouco que se pense, acabaron todos os contos. Tamalinda, a serea, e Ubaldo, o humano, namoráronse. O seu amor era imposible. Tamalinda era unha criatura de mar. Ubaldo, unha criatura de terra. Un día Tamalinda ocorreuselle unha gran idea. Pediulle a fada maior de mar que a convertese nunha humana para estar sempre a cargo do Ubaldo. A fada maior de mar advertiulle de que non podería arrepentirse e volver á súa forma original. Tamalinda accedeu e a súa cola de serea converteuse en dúas fermosas pernas. Foi correndo a avisar o Ubaldo, pero o que ela non sabía é que Ubaldo fixera o mesmo. Pedíralle a fada maior de terra que convertese nun sereo para estar sempre a cargo de Tamalinda. A fada maior de terra advertiulle de que non podería arrepentirse e volver á súa forma original. Ubaldo dixo que non lle importaba, e as súas pernas converteronse nunha cola de sereo. Agora, Tamalinda é unha criatura de terra, Ubaldo unha criatura de mar. O seu amor segue sendo